Non o ides crer, vin un marexo preto dos cantís, dixo unha rapaza con voz emocionada ao entrar pola porta. Tanto o home como a muller miraron a serios, case pedíndolle que non entrase, como se quixesen que eu non a vise, pero vina. Que pasa? Preguntou a moza sen entrar de todo. Nada, tranquila, queda na tenda, estamos reunidos, respondiu o home incomodado. Ah, vale. Pero era un marraxo seguro. Era enorme e tiña o lombo azul. Rosmaba a rapaza obedecendo de mala gana. É a nosa filla, dixo a muller tratando de non darlle importancia. Despois o home achegouse ao chinero, abriu a porta de arriba e sacou un pequeno aparello de radio do interior dunha pota cor granate. Non falou, sintonizou un canal. Achegou un tocadiscos pequeno que tiña forma de maletín de fin de semana e puxo unha canción. Cando rematou, pechou o tocadiscos, apagou a radio e volviu a agardar na pota grande granate. Pechou o chinero e saiu falar ca rapaza. Non se escoitaba o que dicían. É un sinal, dixo a muller sinalando ao chinero, tratando de distraerme da conversa da tenda. Van chegar nun momento, a ver se entre todos sacamos algo en claro. Non pode ser que isto dure 30 anos, é que non pode ser. Sentei por fin. Xa a muller me pedira varias veces que o fixera, pero non o fixen crendo que ia ser unha conversa breve. O home veu da tenda cunha bolsa de mazás vermellas brillantes e puxoa enriba da mesa. Collede, trouxo esa nena, convidou o home. Pero non collemos, a muller mordía as unllas de maneira compulsiva. Eu esperaba. Os que van vir son da Resistencia? Preguntei sen reparar no delicado do tema. Miráronse. Non, diso non sabemos nada, dixo o home serio. Non confiamos neles, andan a dúas bandas, aclarou a muller. Nin sabemos a que andan. Van por aí dicindo o que hai que facer, o que hai que pensar. Parece que queren ser os seguintes no goberno, espetou o home sen mirarnos, lavando unha mazá. Non era que eles me ofrecesen máis confianza. Ou sí, acababan de facer o seu sinal de socorro diante de min. Cando menos tiña que darlles o beneficio da reciprocidade. Vigo hai estar a punto de chegar, dixo o home mirando o reloxo. E ti que vas facer? Preguntoume a muller. Como que vai facer? Respondiu o home. Algo terá que facer, para algo estará aquí. Isto non pode durar 30 anos, exixiu a muller. Non sei. Teño unha idea, pero non sei, dubidei. Que idea é esa? Insistía a muller. Queres tranquilizarte? Espera a que veñan todos. Non vai repetir as cousas 1000 veces, dixo o home. Tes que perdoarnos, é que nos acabas de dar unha noticia devastadora. Devastadora, repetiu a muller. Ninguén volviu falar ata que chegou o tal Vigo. Tal como dixera o home, non tardou moito, e foi o primeiro en chegar. Non pasou nada, non? Dixo aínda na tenda. Ai, non sei, a min non me contan nada, rosmou a rapaza facéndose a interesante. O home saiu buscalo e presentoumo como Vigo, do que xa che faláramos, aínda que pouco me contaran. Era un home novo dabondo para ser fillo deles, e máis, tiña máis pinta de fillo deles que a rapaza da tenda. Non demasiado alto, de porte elegante e rostro sereno. Tiña unha voz profunda. Ola? Dixo estendéndome a man. Va ser ti o motivo da chamada? Preguntou cun sorriso cómplice. Sí, creo que sí, respondín. Sí, é ela, xa verás, desesperaba a muller. Vigo miroume de arriba abaixo, fíxolle un movemento de cellas ao home e sorriu dun xeito estrano. Non te me fas coñecida, dixo.